Boas, chámome Nebarro, son escritor, principalmente dramaturgo, e hoxe veño aquí a lervos un fragmento da novela Escorpio, de Ricardo Carballo Calero. Escollín este libro porque creo que constitúe un documento histórico fundamental, retratando a situación previa aos anos do franquismo, e ademais porque, pese a que o seu autor estivo silenciado pola súa escolla ortográfica, o galego reintegrado, conta cunha calidade literaria moi elevada. Así que, sen máis dilación e a ver se vos pica o interese, vou vos ler o fragmento que vou escollín. E di así. O alado Escorpio non dubidou un momento en aceitar a proposta da comisión, e case sen pensalo seleccionou 6 poemas e leunos con voz sobriamente inflexionada, sen máis mudanzas de ton que as estritamente necesarias, sen rozar unha sílaba, sen unha equivocación, sen unha vacilación. Ollando de cando en cando ao auditorio, máis en adoptar a actitude dun histrión no palco, con levísimos movimentos da mão esquerda, e sen que lle tremese en absoluto a direita, que sustiña os papéis. Discretísimas didascalias intercaladas entre os poemas distendían os ánimos apreixados polo teor elevado e a linguaxe selectísima dos versos, escritos nun galego autosuficiente, no cal todo o castellanismo estaba intencionalmente desterrado. Poucas persoas das que estaban presentes falaran habitualmente en galego. Moitas terán lido moi pouco ou nada escrito na nosa lingua. As señoras dos catedráticos con máis arraigamento no país asociaran inevitabelmente o galego á fala dos caseiros das súas casas de campo. Mas cando Escorpio, con unha lixeira e fina reverencia, deu por rematado o seu recital, os aplausos brotaron espontáneos, nutridísimos, e prolongadísimos de todas as partes da aula.